son as 10 menos cuarto da noite, 9:46 minutos exactamente. Estamos aquí no Land Rover deste mércoles. Que mañá é festivo, que mañá hai fiesta. Pero, ainda que seña festivo, mañá estaremos aquí. Habrá Land Rover mañá, mañá hai Land Rover. Aquí hai un compromiso ca audiencia que vai máis alá do propio equipo de Land Rover. Señores e señoras de público, ustedes comprometeríanse a vir mañá festivo de público aquí a Land Rover? ¡Vamos aí! ¡Sí, señor! ¡Sí, señor! Gracias. Fíxense ben nas caras desta xente. Xa verán como mañá están aquí outra vez. ¿Sí ou no? Sí, señor. Sí, señor. Que festivo ni festivo. Aquí, traballando. Bueno, disfrutadio mañá, vamos a disfrutar hoxe tamén. Igual que o disfrutamos onte. Onte fixemos unha cousa que, a ver, a veces facemos as cousas e non se nos entende ben. Fixemos unha sección que facemos de vez en cando que é o prezo xusto. Consiste en adivinar o precio dun obxecto, non? Normalmente dun obxecto, no caso de antes, pois era unha carretilla destas carretillas que ten todo o mundo na casa para levar cousas, aí estamos vendo, cando andamos aí cas carretillas, e ya demos a un tal Dionisio, aí está, Dionisio acertou o precio era 65 euros, e Dionisio acertou o precio da carretilla, aí o ter Dionisio, mira, Dionisio como... Nunca lle... Claro, e eu dixenlle, podes levar a carretilla para casa, Dionisio. Aí o vedes a Dionisio com a carretilla, bueno, facendo o tonto na televisión, aí o te... Despois dixenlle como se levaba a carretilla costa abaixo, e o tío, mira ahora. Que caraco, Dionisio, Sí, pero claro, é verdad, e seguramente sexa culpa miña porque eu dixe, Dionisio, a carretilla para ti. E mirade como, el ve un autobús, mirade como chegou o autobús á súa Ponteareas natal. E aí ustedes, o tío, levou a carretilla no autobús, chegou á casa, e dixo a muller, mira que traigo. Claro, pero Dionisio, estos son películas. Dícese que a levas, pero non se leva. Quer dizer, tú pensas que a xente de pasapalabra que lle dan os cartos? Non, non é así. Entonces, como houve este malentendido e a nós fai nos falta a carretilla, vamos chamar a Dionisio. Non? Que é videochamada ou que? Temos videochamada. Porque se fora chamada telefónica diríalle, Dionisio, ¿sabe usted qué es lo que quiero? Carretilla. Vale, temos por aí a Dionisio. Dionisio, moi boa noite. Hola, ¿qué tal? Buenas noches. ¿Cómo estás? ¿Qué tal, Dionisio? Nada, aquí na casiña. Hai un... Coa miña carretilla na cociña. Mira. Mira que bonita. Deixou a muller, Está preciosa. Pero te esa carretilla metida... Hasta tengo uns mangos destes ergonómicos. Pero metiche a carretilla dentro da casa. Home, na cociña. Van pensar... Ten que dormir quente, carallo, ten que dormir quente. Pero si entra ahora a policía, di, a que se dedica usted? Que che vai dicir? Antes de nada unha cousa, Dionisio, eu se fora... Bueno, chamanche Nisio realmente, non? Nisio, mellor Nisio, sí. Nisio, vale, Nisio. Nisio Sol. Nisio Sol. Nisio Solo, Nisio Soto. Nisio Soto.
Saran esos chistes. Nisio. Dime. Nisio solo. Todo. A cociña é pintado ou é papel? Leva papel a cociña? No, é pedra natural. Na parede? Sí, na parede, sí. E que, eso que era? Unha cuadra antes? Era un... No, era unha cociña moi antigua e restaurena, mira. Mira que bonita, que pedra máis bonita. Hai un señor aí! Sí, é meu irmán. Como se chama teu irmán? Tito, José Florencio, Tito. Aquí temos o costumbre de cambiarnos o nome. Bueno, se eu preguntei o nome do teu irmán por preguntar, que si tampouco... vale. Tú, claro, tú entendiche onte, que eu dixera que podías levar a carretilla, claro. Claro. Pero, como dicen na miña zona, po pobre sempre a noite. Pois, macho, vas a estar jodido, Vas a estar jodido porque o domingo organizamos unha andaina, que é esta, a Ruta do Rancho, aquí en Gulans, e, como foi outro día o cura con nós alá, dixémoslle que o día da andaina tiña que bautizar a carretilla, e vai a bautizar o domingo, tío. Nisio solo, non me vaciles, non me vaciles. Eso cando é? O domingo? O domingo, sí, o día 22. O día 22, que é domingo. Vale, tú podías traer un lunes. Non te rías. Vai a ser que non, porque vai a estar apadriñada aquí en Gulans, carallo. O miércoles. No, que está apadriñada, tú. Vai a estar apadriñada e vamos a ter 600 personas ali mirando como bautizamos a carretilla. Que bonito, Está apostando o Concello pola cultura tamén popular. Sí. Por certo que sí, Eso é Ponteareas, non? Gulans, non? Ponteareas en Gulans en Ponteareas, sí. No Ayuntamento de Ponteareas, sí. Sempre conto que Gulans foi a actuación donde máis xente meteron os tonechos. Efectivamente, sí que estuvestes aquí, xa fai uns poucos de anos, e a verdade que sí, que meteu moita xente. E eu ainda encima son primo dun amigo teu, Terio Carrera. Home, claro, que é de aí de Gulans, Terio Carrera, dos deportes de Televisión de Galicia. Sí, señor. Efectivamente, ese é meu primo. Primo carnal. Vale. Van facer unha cousa, o bautizo da carretilla é o domingo, non? Sí. Vale. Falamos o lunes, vale, vámoslo pensar. O lunes volvemos a chamar, a ver se podes conseguir imágenes, grabación dese acto tan bonito, tan entrañable, que é 600 personas ver como se bautiza unha carretilla. Sí, 600 e moitas, porque veñen acompañantes dos que van a andar. Normal. Vai haber máis de 600 personas. E máis que debía haber para un acto dese nivel. Bueno, ao final vamos a comer os callos, Vale. A xente que non está apuntada aínda pode ir? Se queres vir, estás invitado. No, digo eu por facer un chamamento aquí, non só a Ponteareas, sino a Galicia inteira. En estes momentos non, porque xa chegamos ao tope dos inscritos, que eran 600 personas. Chegamos aos inscritos. O martes que estuvamos aí, xa tiñamos casi completo o cupo. O sea que aquí fais o que che dá a gana a ti. Perdón? Nada, non sei que dixer. Pero bueno, Roberto, ti estás invitado se queres vir, Tú... Total son 25 kilómetros. Eu sabes de inicio que eu iba de boa gana. O que pasa é que non me apetece. Pero que che vai dicir? Mira unha cousa, grava eso, o bautizo da carretilla, e se te parece ben falamos o lunes con calma e a ver como podemos resolver isto. Paréceche? Perfecto, vale, sin problema. O señor Abade vai a bendecir, vale? O señor Abade vai bendecir a carretilla.
Claro, claro. O cura que estuvo aí no Land Rover o onte vai a bautizar a carretilla porque estaba Aurora, que é a nosa speaker daqui da andaina, estaba tamén aí conmigo e falou co señor cura para bautizar a carretilla o domingo e dixille que sí. Pásame por escrito, Dionisio. Pásame por escrito. Un mico, Dionisio. Oh, qué tío, O cura ese. Pero non sabía que un cura pode bautizar unha carretilla. Sí que pode. Bueno, bautizar non, o que fan normalmente cos coches é que os bendicían. Sí. Será bendicir, home. Non está ben, Nixio, É bendicir. É dicir, non está ben, pero jodeunos a carretilla, Sí. 65 os que van aló. Bueno, o lunes chamámoslos, vale? Teño que ir para aquel lado para que metades aquí a furgoneta, non? Veña. Aquí Rubén. ¡Ah! ¡Oh! Rubén, ¿qué tal estás? Bueno, esta historia é tremenda. E este sí que é un tipo que está normal, correcto. Non, Dionisio. Rubén. Buah. Rubén estuvo aquí no Land Rover. Foi a semana pasada? Sí. O lunes ou martes da semana pasada, non? Sí. Estuvo aquí a semana pasada e trouxo unha empanada de choco que fai na súa panadería, entende? Unha empanada de Correcto. choco. De onde estamos falando? De onde é? Do Viso pertenecemos ao Ayuntamento de Redondela. De Redondela. Trouxo unha empanada de choco con chocolate. Choco con chocolate. E a mí flipoume tanto que che dixen que era das mellores empanadas que probara na miña vida e dixencho de verdad, aparte dixencho de corazón, que eu, claro, eu vime arriba e eu, claro, fixenlle a seguinte proposta. Mirade aí o que lle dixen. Mira. O da empanada de choco en tinta con chocolate, tú poderías vir un día e traer para todos. Cuidado que somos moitos. Non se che pagaría nada. ¿Sí o no? Sin problema. Sí, veña, pues ahí quedamos. Venga, ahí está. Gracias, Rubén. Pois chegou o día e como non queríamos esperar a que acabara o programa, que fixemos? Antes de empezar o programa, porque tuve que vir o público un pouco antes, que tuvemos que gravar unha cousa para a Radio Televisión Italiana, para a RAI, tuvemos que gravar unha cousa que gravou aquí a RAI, e tuve o público un pouco antes. E atención, mirad as imaxes, trouxo empanada para todo o público e aí vedes todo o público comendo a empanada antes do programa. Mira, mira. Mira. Casi non chega, Eu creo que sobraron 2 cachos, nada máis, Pois cuidado, No, cuidado. eu fun por ali despois e casi non quedaba, Non había. Ostras, Sí, quedou pouco. tu veches toda a noite cocendo. Cuidado toda a noite. Recordamos como é, empanada de choco, cebola e chocolate. Chocolate Chocolate con leite, con leite. que vai, como era? O chocolate leva por encima de todo. Pero metes a tableta inteira. Xusto, as onzas. Quitas o aluminio que leva Sí, por fora. sí, o aluminio que... O sea, tú botas ya zaragallada a empanada, o Empanada. choco con cebola, e pois encima cubres todo de tableta de chocolate. Todo, a ver, extendido por todas as onzas, e pois o derreterse estende por todo. Vale. E pois métese no forno E igual. metes o forno a cocer, e listo. Canto lle leva a cocer? Nada, sobre 25-30 minutos. Estaba boa empanada ou non? Sí ou non? Sí. Espectacular, Espectacular, no. Estaba moi boa, eu xa na provei. Moi boa. Eu xa na provei, pero provei no outro día espectacular. Moi boa. Tú probarás algunha vez con chocolate? No. Tampouco, eu tampouco a probara e está espectacular, Moi boa. Ahora, en serio, Para recomendar, vamos. Sí, señor, Sí. Moitas gracias porque Nada, faz un vos. traballo espectacular e Sí. aparte eres un tipo generoso que veo aquí e trouxo empanada Empanada para para todos. todo o mundo. Sí, señor. Lo tiraste a matar, vamos.
Ostras, É estamos... que eu tirei fatal. Estamos... Sí, fatal. Tireche fatal. Pero tens que tiralo ben. Queres que te tire a ti? No. Mira, tíralo ben. E vai. Vale. Teño que ir xa ao sketch porque vamos mal de tempo, non? Non dices o da audiencia. Ah, ostra. O da audiencia deberías dicilo, non? Sí. Home. É Perdón, que Roberto. gracias a... Danos un pouco de vergonza, pero bueno, hai que dicirlo tamén. Gracias a vostedes, levamos moitos días, o lunes fixemos un 14% sendo líderes, onte mismo que xogaba o Real Madrid, tuvemos a inmensa fortuna de facer un 12 pico por cent, ser líderes da noite, líderes absolutos. Moitas gracias. Moitas gracias. É que vamos mal, pero é que me chama moita atención que me dixeron antes que había no público que é unha especie en vías de extinción. Un albañil. É que me gustaría tanto verlle a cara. Hai tanto tempo que non lle vexo a cara. Está ali, mira. A un albañil. Tes o albañil ali, mira. Oh, mira que gozada. José Luis. Era José Luis, verdad, José Luis? Que tal, José Luis? Aquí andamos. Que maravilla, Digo que é unha especie en vías de extinción porque non hai. Ou se están agachados, porque auchamos e non. Nada, olvídate, lista de espera. Non colledes o teléfono, cabrón. Nada, lista de espera. No, pero hai tanto traballo. Hai traballo pouco especialista, é o problema. Especialista que é? Ora non hai xente que defenda o oficio, porque a xente marcha para as fábricas, que lle pagan o mismo, e nós, como chove, fai sol, vente, o que cadra, temos que estar no traballo, a xente marcha para as fábricas. Pero non hai xente que queira traballar na construcción? Non hai como había antes, non. Pero ahora gananse cartos ou non? Bueno, a xente... No, bueno, no. Estalo vendendo. O outro día dixeme un señor que igual me minteu que cobraba a jornada, o día. Non me acordo, non quero mentir, Pero non sei se me dixo 250 o día, É moito. É moito, non sei, 200 dixo, O sea, un obrero que che ten que ver facer ali todo o día, 8 horas, 200 euros. Non é moito. Un obrero non. No, quer dicir, unha persona, claro, el dice un obrero non, claro, un albañil que me vai facer algo moi concreto, específico. Sí, pero bueno, quen che cobra é o que é o empresario. Os obreros, eu son un obrero, son un operario, eu non cobro esos cartos, nin a sombra, nin a sombra. Quedan polo medio os cartos. Quedan no camiño. Vale. Quedan no camiño. Bueno, pero tú ben, estás contento, gustache o teu traballo? Sí, o traballo gustame, claro. Se non, depois de unha tirada larga que levo, pois sigo porque me gusta, se non estaría. Pois é un cartel aí, isto Isto é para o fin de semana que temos aí unha romería aí en Lantaño. Vou consultar se podo anuncialo ou non. Consulta. Estás invitado, se queres vir, Isto é estás este fin de invitado. semana, Isto é este fin de semana en Lantaño, Portas. Non? Sí. Hai o venres, hai o sábado, hai a Romaría de San Vieito, non? E o domingo vas a andar. Sí. A Fulans. Hai verbena cas orquestas Galia e la noche más DJ Easy M. Sobremesa con gaiteiros, hinchable. Hinchable por nenos. Hinchable de banda, lo queríades cobrar por hinchable. Hai festival, hai tal, hai pasarrúas, hai misa ás 9, ás 10, ás 11, ás 12, ás 6, ás 7, ás 8. O que non vai á misa é porque non quer ir, Non é devoto, non é devoto, non ten que ir. Vale. Este é o viernes e sábado, vale. Deixanolo aquí e acórdame o lunes de anunciar isto. Sin problema. Moitas gracias. Bueno, unha cousa. Hoxe veu Rubén e trouxa empanada, que é unha das mellores cousas que provei na miña vida, e nos ocorreusenos que hai moita xente que cociña moi ben, que fai as cousas moi ben. Non só xente particular, non xente que ten panadería, como a él, e restaurantes. Hai xente moi boa neste país. Se queren vostedes vir aquí a Land Rover e traer o que vostedes consideren que é unha obra de arte como é a del da cociña, estamos abertos a nos probar, facer un ranking e a final de temporada o que quede primeiro no ranking, dámoslle a estrella que? A estrella...
Land Rover. Chiquilín. As 3 estrellas Land Rover. Venga. Claro. Ahora sí que vamos co sketch, non? Vamos a fazer un sketch outra vez, pero é o tema que está ahora encima, que é o tema do precio da gasolina e do gasoil. Por certo, aquí hai xente que sea máis lista que do normal. Alguén me pode explicar a min por que o gasoil está máis caro que a gasolina? Sempre era ao revés, non? Non estaba sempre máis cara a gasolina que o gasoil. E agora está máis caro o gasoil que a gasolina. Pero alguén sabe por qué? Alguén non sabe? Pois está jodendo por algún lado. Claro, porque deberon dicir, que é o que máis se vende, gasoil? Pois por o máis caro, é listo. Que non entendo, a canto está o gasoil? 2. Se chegou a 2.